A Asociación Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño organiza para o vindeiro sábado día 22 de decembro un viaxe cultural a Perlín para visitar o parque temático do Nadal, que inclui autobús e entrada ao parque por 20 euros para socios e 23 para non socios da entidade, ata cubrir as 55 prazas ofertadas. A saída está prevista para as 9 da mañá e o regreso para as 12 da noite. Para inscribirse poden falar coa xente da directiva ou no correo electrónico da entidade aflm.aguinho@gmail.com.